forzosamente o farei ou plantear alguna outra cuestión. Bueno, como vai ser e canto vai custar? É dicir, pois o que nos poida custar aos cargos que o Bloque Nacionalista Galego parece... Bueno, xa sabemos que Partido Socialista e Bloque Nacionalista Galego sempre preferiron xogar en condiciones de superioridade numérica, non? Todos os equipos prefiren xogar 10 contra 11, moito mellor. Pero eu creo que hai que escapar de todo tipo de ventaxismo. Eu creo que os que buscan a superioridade numérica para acudir a un debate é porque non se ven capaces de gañalo en igualdade de condicións. Eu non sei se hai algunhas organizacións sindicais que o que tratan é de facerlle a campaña ao Partido Socialista, xusto no día anterior e no día en que se reúnen co señor Vázquez, pero o que sí é certo é que ese tipo de declaración só lle podemos ver unha intencionalidade electoralista.